Benvidas e benvidos ao telexornal Manuel María. Comezamos cos nosos titulares. No ano 2016 homenaxease ao poeta chairego Manuel María, un dos autores máis relevantes da literatura galega. A casa natal do poeta en Outeiro de Rei convértese no centro de múltiples actividades culturais. Manuel María cultivou a poesía, o teatro, a narrativa e o xornalismo. A celebración do Día das Letras deste ano 2016 vai nos permitir coñecer a vida e a obra dun dos grandes da literatura galega de todos os tempos. Así nos lo confirma o escritor e académico Darío Xoán Cabana. É dicir, a afirmación clara, simple e determinante de que Manuel María é un dos grandes poetas galegos de todos os tempos, non? É dicir, eso vai quedar perfectamente claro. E segundo, vai quedar perfectamente claro de que é o poeta máis popular, o poeta galego máis popular, o escritor galego máis popular de todos os tempos, non? A casa natal de Manuel María no concello lugués de Outeiro de Rei é o lugar que acolle o seu legado e tamén centro de múltiples actividades arredor do poeta, tal como nos informa o seu responsable, Fran Rei. Estamos na Casa de Hortas, na casa natal de Manuel María, hoxe convertida desde hai xa 2 anos na Casa Museo de Manuel María, na sede da Fundación Manuel María de Estudos Galegos, a casa que acolle todo o seu legado, todo o seu fondo bibliográfico e que un pouco quere servir tamén como proxector, non, de toda a actividade cultural, literaria ou de outro tipo que teña que ver directamente con Manuel María. Manuel María era un gran lector e amigo dos libros. Por iso, o fondo bibliográfico da súa fundación é unha auténtica xoia do libro galego, que se atopa na súa casa natal logo dun longo traballo de inventario. É un traballo que empezamos hai 4 anos, que consistía en inventariar a biblioteca de Manuel María, que tiña na casa, e en facer ese inventario e en trasladala para a Casa Museo. É unha das coleccións particulares máis importantes do libro galego sobre Galiza que hai agora mesmo no país. Na casa está conservada a biblioteca de que falamos, está conservada toda a documentación e está conservada tamén o mobiliario que tiña e toda a súa obra. A Fundación Manuel María ven realizando un intenso labor alrededor da súa figura, especialmente dende a apertura da Casa Museo do Poeta. Este é un ano moi especial para a Fundación, xa que ten como obxectivo principal a difusión da súa obra con actividades dirixidas a toda a sociedade. Para que realicen actividades alrededor da figura de Manuel María, pero que partan sempre da leitura da súa obra, que para nós é fundamental. Nese sentido, estamos falando de actividades escolares do tipo de concurso de recitados poéticos, de representación das numerosas obras teatrais que el ten, de realización de videopoemas, de videoclips que publiciten a obra do propio escritor, contacontos partindo dos magníficos relatos que el ten, etc. etc. E para toda a sociedade, estamos falando de actividades do tipo de quedadas literarias onde se lea públicamente a súa obra, actividades musicais non só convidando os numerosos grupos profesionais que musicaron a Manuel María, sino que as persoas que teñen talento e poden facer unha peza musical ou facer unha versión de peza musical existente, pois tamén ofrezan ao resto da sociedade. Queremos escapar, entón, da celebración puramente institucional na que se fale do escritor, pero que non se deixe falar ao escritor. Queremos que Manuel María non quede mudo, que falou coa súa obra e fixo de forma abondosa. Non hai dúbida de que Manuel María foi o poeta da Terra Chá. Ata tal punto é así que moitos estudosos da súa obra coinciden en sinalar que el foi o auténtico inventor desta comarca. Que ten a Terra Chá para a poesía galega? Por que é tan inspiradora? Por que deu tantos bons poetas, non? Para a Terra Chá é o seu intérprete, o seu cantor, e tamén un paradigma de como temos que comportarnos, orientar a nosa vida, non só nesta comarca, senón en toda Galicia, porque Manuel María é un autor para todas as Galizas. En primeiro lugar, a invención da Terra Chá. É dicir, a Terra Chá existía naturalmente, existía físicamente, pero a conciencia que hoxe temos na Terra Chá é obra de Manuel María, non? É dicir, Manuel María non é que crea a Terra Chá, que estaba creada pola xeoloxía desde había milenios e millóns de anos, non? Pero deulle, interpretouna. É dicir, fixoa unha patria poética, fixoa tamén unha patria imaginaria. O campo de Santa Isabel, a carón do río Miño, foi un lugar mítico para Manuel María. Agora é ali onde se celebra o acto de entrega do Premio Navalla de Manuel María, organizado pola Asociación Xermolos. Ese mesmo día, 8 de setembro, coincidindo co aniversario do poeta,
Reúnense na igrexa de Santa Isabel familiares e amigos para honrar a súa memoria con poesía e música. Terra usada pola terra para sementar a vida novamente. Non canta na xa ninguén, por eso meu carro canta, canto o seu eixo tamén, que a señarda de me espanta. Ai, non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, aunque as vegadas saudoso, faise no arrechouchío. Manuel María ingresou na Real Academia Galega cun discurso sobre a Terra Cha. Na sede da Real Academia atópase a nosa compañeira Ona Tobaruela, xunto ao poeta Lois Diéguez, que xustamente este ano recibiu o Premio Navalla de Manuel María. Imos ver en que consiste este recoñecemento. Hola, Ona. Hola, Iria. Atopámonos no Salón de Plenos da Real Academia Galega, co poeta Lois Diéguez. O discurso de ingreso de Manuel María na Academia titúlase Terra Cha, poesía e paisaxe. Este, sen dúbida, foi un dos grandes eixos da súa poesía. Si, é o que o deu a conocer dunha forma máis masiva. Anteriormente tiña outros libros moi interesantes tamén, pero o Terra Cha, unha descripción da Terra Cha en todos os sentidos, é o que o fixo masivamente coñecido. Vostede sempre amosou un gran interese pola primeira edición do libro Terra Cha. Por que razón? Razón porque é unha poesía espida, é moi profunda, casi etnográfica. E nas seguintes edicións el ampliou moitísimo, polo tanto, para min, quitoulle esa maravilla, esa profundidade que ten a poesía espida. Vostede este ano recibiu a Navalla de Manuel María. En que consiste este acto? Pouco despois de morrer, pois a Asociación Xermolos e outra fundación que naquele momento había ali, pois creou ese premio que se dá precisamente o día no aniversario da súa morte de cada ano. Entón, Manuel María tiña unha colección impresionante de navallas de todos os países, moi interesantes, moi fermosas, e ese premio é entregar unha navalla que lle chaman de Manuel María, lóxicamente. Moitas grazas. Nada. O historiador Felipe Senén ofrécenos un percorrido pola vida e obra do seu amigo Manuel María dun xeito ben orixinal, a través de 3 celebracións anuais moi importantes na súa biografía. Ao meu entender, circunscribiría a vida e obra de Manuel María en 3 festas. Unha, o día 1 de cada ano, que era o seu santo. Aí está o home, a casa, o humanismo, principio e fin de todas as cousas, o ser humano, ese humus que el dicía que a Terra é toda unha teoría panteísta, animista, arredor desto. A segunda celebración era o primeiro domingo do mes de xullo, a Santa Isabel. Aí está a tribu, o pobo, eso que vamos conformando un a un en gran romería. A vara de medir das viaxes e do mundo sempre era o seu miño, a súa casa e o regato do cepelo, que, como el decía, nace e morre na propia tribu del, no propio Outeiro de Rei, hoxe un río que tamén é un retrato desta Galiza nosa, desfeita, contaminada, vai entubado, vai reprimido. E a terceira e grande festa que identifica a ese Manuel como principio e fin dese mundo do que forma parte era o 25 de xullo, o Día da Patria Galega, o Día da Nación. Ali xúntase con todos. E dende esas 3 puntos, dende esas 3 lugares, pois o mundo como a súa ansia, non? Manuel María, con a publicación do seu primeiro libro Muiñeiro de Brétemas en 1950, inaugura unha corrente poética coñecida como a Escola da Tebra, marcada por unha intensa angustia vital froito das circunstancias da época. Vexamos en que consiste esta tendencia. Coincide unha xente nova, pois con unha serie de inquedanzas vitais, un pouco filosóficas. Dá lugar a que 2 movementos, o existencialismo e a saudade, se fusionen.
E iso tradúcese nese pensamento un pouco de corte existencialista, no que latexa un pouco todo ese encanto que percorre Europa despois da Segunda Guerra Mundial e demais. Dando lugar ao movimento que se chama existencialismo saudoso ou Escola da Terra. Sendo a obra de Manuel María tan extensa, son diversas as sensibilidades que imos atopar nos seus poemarios compostos ao longo de medio século. Queda obrallado da amplitude temática e da diferencia, da riqueza formal. Poéticas ou sensibilidades que combina e que hai momentos, efectivamente, que unhas toman máis protagonismo que a outras. Porque a poesía de Manuel María é enormemente extensa e enormemente multiforme, non? É dicir, é unha cousa que cambia continuamente, manténdose sempre a mesma, pero que ten moitas formas. Eu falaría, polo tanto, dunha etapa deste tipo, de corte existencial, de búsqueda da trascendencia. Despois hai esa poesía angustiada, por exemplo, de Morrendo a cada intre, ou de Advento, non? Esa poesía existencial, poderosa, extremadamente conmovedora. Básicamente, a preocupación e defensa de Galiza, das súas xentes e do seu idioma. Estos son os centros da poesía do Manuel. Manuel estaba na vanguarda desde sempre. É dicir, desde Muiñeiro de Brétemas, ou polo menos desde Morrendo a cada intre, non? E xa non digamos desde Advento, que é un libro portentoso, un dos grandes libros da poesía galega de todos os tempos. Falaría tamén dunha sensibilidade paisaxística, moi evidente en algúns momentos, non? A paisaxe humanizada, a paisaxe de Manuel María, o paisaxismo non existe en realidad, o paisaxismo propiamente dito, existe a relación da persoa coa paisaxe, coa natureza, cos animais. Falaría dun momento claramente comprometido, con compromiso cívico, social, ideolóxico, pasa a un primeiro plano. Pero hai a poesía cívica con moitas formas tamén, é dicir, desde a sátira, as feiras e romaxes, ata a soflama patriótica de que se o informe para axudar a acender unha cerilla. Porque é un momento de urxencia, é dicir, toda a última parte do franquismo, os 60, 70. Unha liña cantareira de poesía graciosa, de poesía que utilizou non só na súa poesía para rapaces. E logo, na última etapa, eu falaría de novas sensibilidades que están máis presentes, como pode ser a amorosa ou mesmo a culturalista. Desde a poesía de corte popular, a cuadra ou copla, o estilo popular prácticamente, o romanciño, ata o verso de longo curso de Advento. E eu creo que en calquera das súas etapas é unha obra que chega moi ben ao público. A edición da poesía completa de Manuel María, levada a cabo pola editorial Espiral Maior, recibiu o Premio de Irmandade do Libro polo mellor título editado en 2001, da Crítica de Galicia en 2002 e da Asociación de Escritores en Lingua Galega. Por esta razón, quixemos falar co seu director, o poeta Miguel Anxo Fernán Bello, que se atopa co noso compañeiro Clemente Grela. Efectivamente, estamos co poeta e editor Miguel Anxo Fernán Bello. A súa editorial encargouse da publicación da obra completa de Manuel María. Miguel Anxo, dinos en que consisteu este proxecto. A obra poética completa de Manuel María viu a luz na colección Ópera Omnia, que é unha colección destinada a grandes obras de autores galegos. Aí tamén viu a luz, por exemplo, a obra completa de Antón Gaviles de Taramancos. E no caso de Manuel María, pois son dous grandes tomos que recopilan toda a súa obra poética, 47 títulos, que ademais el mesmo en vida corrixiu, supervisou e, polo tanto, constitúe a edición depurada, a edición última da súa poesía. Aí pódese ver todo o cosmos, a variedade, a intensidade e a extensión dunha obra poética tan inmensa, tan vasta, como se fose toda a Terra Chá na súa dimensión aí concentrada en dous libros. Vostede aparece citado nos versos do poemario Terra Chá. Como era a súa relación con Manuel María? Pois era unha relación fraternal. Manuel María era unha persoa que tiña un sentido da amizade moi especial. A amizade vista como unha armonía, como dicían os antigos filósofos gregos. E, polo tanto, esa armonía a hora da relación, ese afecto, o feito de sermos os dous da Terra Chá, el de Outeiro de Rei e eu de Cospeito,
de alguma maneira nos identificaba e creaba pois unha irmandade tamén. Para min, a verdade, ter tido o trato e a amizade tan fraterna con Manuel María pois é algo fundamental na miña propia vida, na miña propia existencia. Manuel María era unha persoa amiga dos seus amigos e era unha persoa que cultivaba sempre o sentido profundo da amizade. Pois moitas grazas por atendernos no telexornal Manuel María. Despois da obra poética, a produción teatral de Manuel María é a que segue en importancia. As súas pezas dramáticas foron compostas, ademais, nunha época sen apenas teatro en galego. Completa moi ben a capacidade de Manuel María para transmitir un ideario de compromiso político. O teatro ten esa capacidade de proselitismo, porque é en directo, porque é automático cara a unha gran cantidade de xente, necesariamente, non? Manuel María soubo entender iso moi ben, por iso as súas pezas dramáticas son todas de contido político, as súas pezas dramáticas son todas breves, eu creo que esa é esa característica máis salientável delas, e son todas de, por así decirlo, de circunstancias. Ese concepto do auto de Manuel María vai precisamente vinculado con esas necesidades dunha contemporaneidade que precisa que se fale de certos temas de forma escénica, de forma máis rápida. Fixo teatro tamén por necesidade. Nos colexios non había daquela, porque daquela pois os sonos na gaiola teñen moitas edicións. Non, ese dinamismo, esa brevidade de moitas das pezas, esa enxebreza da lingua, mesmo a actualidade dos temas. Pero en aquel tempo non había. E entonces pedíanlle, Manuel, fasme unha obra de teatro para tal. E Manuel facía unha obra de teatro. O Barriga Verde é unha obra maestra. É dicir, é unha obra redonda, absolutamente redonda. El tiña moita facilidade para escribir. Eu distinguiría que son pezas para rapaces, nas que, eu gusto bastante dunha que se titula Unha espiña de toxo chamada Berenguela. E eu penso, por exemplo, nunha de teatro infantil que a mí me parece tamén outra obra maestra, é dicir, absolutamente perfecta. A historia dunha espiña de toxo que se chama Berenguela. Ás veces acértase moitísimo e ás veces acértase dunha maneira absoluta. Nesas dúas obras Manuel María acertou absolutamente. E logo pezas máis orientadas aos adultos, que serían os autos. El tiña a conciencia de que se necesitaba un teatro popular galego e traballou militantemente. Eu nesas pezas de adultos destacaría Unha vez foi o Trebón, porque é unha obra que se enmarca en Ribadavia, na que ele era moi consciente dese rebulir teatral que supuso Ribadavia nos anos 70. El quiso estar presente nese rebulir conscientemente a través de presentarse ao premio de textos teatrais de Abrente, e por iso me parece unha peza importante non só pola súa calidade, sino pola súa significación no marco sociocultural do momento. Pero gustáballe moito o teatro. Quizá que despois da poesía sería o que máis lle gustara. A música sempre acompañou as composicións de Manuel María. A cantante Uxía Senlle sinala esta calidade dos versos do poeta. Pois ten unha cousa fundamental, que é a musicalidade que está dentro do propio poema. Manuel María era amante da música, nótase ben na construción dos versos, na rima. Foi moi doado realmente, porque é como se tivese a música dentro. Entón, simplemente foi descubrir esa música que está dentro do poema e facelo, claro, facelo noso. Non se pode falar de música de Manuel María sen o grupo Aquenlla, que fixo moi populares os poemas do autor. Estas son as impresións de Pedro Iglesias recollidas polo noso compañeiro Xoán Pardal. E para min, que dibuixaba esas imaxes que eu tiña na memoria, que tiña na cabeza desde sempre, tanto físicas, como che dicía, como era a campa da Santa Isabel, como outras experiencias humanas que todos temos, como a señardade, que é un tipo de soidade da terra, e que el relataba, pero ademais cunha precisión tal que eu sentíame identificado con ela. Entonces, ademais de todo iso, Manuel María posuía o don das eufonías poéticas, é dicir, desa música que teñen os poemas. A mí Manuel María tenme lido poemas na súa voz, os seus propios poemas,
e eu captaba directamente a melodía que podían ter. De tal xeito que se el falaba dun carro que eu vira, eu sabía dese mesmo carro, dese mesmo renxer que tiñan as rodas, o eixo, cando se movía. Todo iso ten un poder seductor enorme. Entre as adaptacións musicais máis sobranceiras destaca o traballo que gravou Uxía Senlle na propia Casa de Hortas. Gravamos na Casa Museo de Manuel María, e máis concretamente na Palleira, no que era a antiga Palleira, que agora é o auditorio, porque quixemos celebrar o seu 87 aniversario nun ambiente familiar. Pareceunos que festexalo gravando un disco cos poemas que xa musicaramos para Andando Terra e que agora tomaron, bueno, pues, nova forza, non? Despois de moito interpretalos. Entón, bueno, así foi a grabación, un ambiente familiar e absolutamente cálido, non? Porque aí estaba Manuel María, de algún xeito, na súa casa, na Casa de Hortas. E a propia Uxía, xunto con Magín Blanco, gravou un traballo dirixido ao público infantil que leva por título Canta o Cuco. E gustounos tamén a figura de Manuel María porque é un ser entrañable, co que tiñamos moitísimas afinidades nese universo, non? No que el consegue algo que é moi difícil na poesía infantil, non? Que non sexa simple, que teña un contido, que teña valores. A cidade de Monforte forma parte dunha etapa moi importante na vida de Manuel María, xa que alí foi onde desenvolveu o seu traballo profesional como procurador e un grande labor cultural arredor da librería editorial Xistral. Días alegres foron os da inauguración da librería Xistral, que foi moi importante na cidade. Eso aconteceu en 1970, estivo funcionando 27 anos, resentada polo Manuel e a Saleta. Estupendo pos dous, e que nos gustaba era a librería, non? Porque a que traballaba na librería era eu, que non era o Manuel. Tamén está a edición Xistral, que publicou moitos libros, pero sobre todo destaca a colección de poesía Val de Lemos. E como editor, bueno, un absoluto pioneiro nun tempo en que a edición era toda militante. Na que saíron 12 publicacións de autores moi importantes. Sacamos de Lois Dieguez, sacamos de Darío Xoán Cabana, Bernardino Graña, de Manuel saliron dous. Manuel é fillo adoptivo da cidade dende 1990 e, por suposto, tamén ten unha rúa adicada. En fin, Monforte é un lugar para coñecer da man del e da man da súa magnífica guía literaria por Monforte, que é o Cancioneiro de Monforte de Lemos. Había para que xente como a min, como Margarita Ledo, como outros, Fis Vergara Vilariño, non? Empezaran a publicar versos. Ou para que Celso Emilio Ferreiro, que naquel momento non estaba moi ben visto, nos ámbitos máis oficiais da cultura non oficial, pois para que publicase tamén, non? Ou Neira Vilas, non? Manuel María foi durante toda a súa vida un activista da lingua e da cultura galega, un labor que cultivou con xenerosidade por toda Galicia. O momento das Irmandades e un pouquiño despois a época nos é máis ese activismo cultural dos anos 70 coincide precisamente niso, na conciencia de que a cultura, para empezar, é o elemento identitario fundamental dos galegos xunto coa lingua e, en segundo lugar, coa necesidade de implicación que si non política, desde logo ideolóxica. Do que el creía que era necesario para este país. Que é bonito que seña o ano da celebración das Irmandades da Fala, porque eles fixeron o mismo, salvando as distancias, que eles eran un equipo e tal. Eran moi conscientes de que estaban continuando o labor dos homes dos anos 10, 20 e 30, non? Eran conscientes de que esa interrupción que supuxo a Guerra Civil se vía rematada con eles mesmos, non? E foi un militante cultural, un militante da lingua e da cultura e da política, naturalmente, porque el non entendía a lingua e a cultura tan separadas da política como algúns pretenden presentar, non? Este ano 2016 vai servir para salientar a calidade persoal, artística e intelectual de Manuel María. Un home totalmente entregado a Galiza. Sempre foi coherente co que escribiu. O seu amor infinito polo pobo, que é unha cousa, pero polo pobo concreto, non polo pobo real, non?
que era unha cousa que o acompañou durante toda a súa vida. Moi humano, moi sinxelo, moi xeneroso. Polo menos a miña convivencia con Manuel María era dunha persona entregada totalmente á escrita. Manuel María foi un poeta precoz e un poeta xenial, non? É dicir, un gran poeta. A forza máis grande que xurdiu na literatura galega naqueles anos, non? E deste xeito chegamos ao final do telexornal Manuel María. Para máis información podedes visitar a nosa conta de YouTube Vídeo CPI dos Dices. Tamén podedes deixar as vosas achegas ou opinións na nosa conta de Twitter @telexornalrois. Moitas grazas pola vosa atención.